En canto á unidade de Descartes, para comezar, tedes que situar a Descartes na modernidade. Sabedes que na modernidade o problema principal vai ser o problema do coñecemento. Este problema vai a ser abordado sobre todo por tres autores, que son Descartes, como fundador do racionalismo, aquela tradición filosófica que vai a situar a razón como fonte do coñecemento, por un lado, despois a Locke e Hume como fundadores do empirismo, que van a defender que a experiencia é a fonte do coñecemento, e por outro lado a Kant como superación e síntese de ambos, sinalando pois a importancia que van ter por un lado a experiencia como a base do contido do coñecemento e a razón, e en xeral as facultades do coñecemento, como as que poñan a forma do coñecemento. Neste sentido, van a ser as tres grandes teorías: a teoría de Descartes, que vai poñer o foco na razón; a teoría de Hume, que vai poñer o foco na experiencia; e por último a teoría de Kant, que vai intentar superar e sintetizar ambas teorías, sinalando a importancia que ten por un lado pois tanto a razón, como decían os racionalistas, máis que uns límites, cunha serie de críticas, e por outro lado a experiencia, tal como decían pois os empiristas. Sabendo que este é o contexto, pois xa podemos empezar ca unidade de Descartes. En canto a Descartes, para coñecelo ben, pois tamén é importante facer outra, digamos, aclaración introductoria, que é a de como, digamos, na súa época, estamos a finais do século XVI, e digamos, e a súa vida desenvolvese sobre a primeira metade do século XVII, pois estamos nunha época na que xa acabou a filosofía medieval, unha época vinculada sobre todo pois ao século XV e XVI ao Renacemento, e digamos que Descartes nese sentido vai se situar nunha época na que a escolástica, o método do coñecemento propio da idade medieval, pois vai estar nun crecente descrédito. Isto digamos que vai a ser esa atmósfera na que ele se vai a situar, esa necesidade dun novo método, pois digamos que vai ser algo no que xa, digamos, se sitúan outros autores desde o Renacemento como Bacon, e que, digamos, donde se vai a situar Descartes. E digamos que, si vedes un pouco como fai a súa vida, deste, digamos, pensador francés que naceu na Haya, que estudou, digamos, en La Fleche, nun colexio, digamos, religioso, e que, digamos, se senteu desencantado con este suceso, e iso fixo que, digamos, se adicase pois a vida militar e a outras cuestións, hasta retomar, digamos, o camiño do pensamento, pero unha vez, digamos, que el xa rexeita e critica todo ese método oficial, ese método da escola, ese método escolástico. E a cuestión, nese sentido, é que Descartes vai a rexeitar, por un lado, a apelación á autoridade, base do método escolástico, apelar a Aristóteles, apelar a Santo Tomé e demais, e tamén o silogismo aristotélico, que se trataba en que a partir dunha premisa maior xa dada por válido, e con unha nova premisa menor, pois se iban sacando novos coñecementos. A cuestión é que o método silogístico sempre partía por dar por válido algo e de aí sacar novos coñecementos. E para Descartes este método non nos aporta verdadeiro coñecemento, sino que afonda no xa sabido, e que se rexeitamos pois ese coñecemento religioso, ese coñecemento da escolástica, entonces levanos a rexeitar tamén este método que emplegaban eles do silogismo aristotélico. A cuestión é que, digamos, estamos na época na que vai haber un crecente desenvolvemento da ciencia, a cal vai ser, digamos, o modelo e o reflexo no que se van mirar autores xa como Descartes, pero tamén os empiristas, ou posteriormente o propio Kant, que mirará a cara a Newton, e digamos que nese sentido, pois a filosofía quérese levantar, quérese, digamos, ser ciencia, quérese ser un saber, digamos, riguroso, e vai a mirar pois en este tipo de coñecementos. Nese sentido, en concreto, Descartes vai mirar cara as matemáticas, cara a xeometría, e vai a, digamos, a facer un método, como veremos, que
el lle denominará macesis universales, unha especie de matemática universal que quere, digamos, partir das matemáticas para aplicalo a todo tipo de coñecementos. Por outro lado, vai haber outros tipos de métodos. Como decíamos, Francis Bacon vai seguir a guía do método inductivo experimental, a ruta da experiencia, que despois seguirán os empiristas, mentres que Descartes funda, digamos, a ruta da razón. Un método que, como veremos, partirá da fe absoluta na razón, en pensar que todo podemos coñecer a partir dela e que nada se pode escapar, digamos, ao noso coñecemento. Meténdonos neste método, pois xa ides ver que basicamente ten dúas partes, a parte de análise ou resolución e, por outro lado, a parte de síntese ou composición. Nese sentido, por unha parte, vai a dividir, descompoñer o coñecemento que se nos presenta, digamos, ante nós, hasta chegar ás partes máis mínimas, e despois vai haber outra parte do método, que, digamos, esta primeira foi cara abaixo, cara, digamos, descompoñelo todo. A segunda vai ser un método de composición, de reconstrucción do que coñecemos, pero xa a partir desas verdades, desas evidencias, desas cuestións que se nos presentan claras e distintamente. Estas van ser esas dúas grandes partes. A primeira parte, método de análise ou resolución, tamén chamado de división ou descomposición, e a segunda parte, método de síntese ou composición. Dentro da primeira parte temos a primeira regla. A primeira regla é a regla da evidencia. Esta regla ten que ver con non aceptar por válido nada sobre o que cabe ou podemos dubidar. Esta regla xa nos vai dar, como veremos, o criterio de verdade de Descartes. Para Descartes, algo para ser verdade, ténseme que presentar como evidente, indubitable, como algo claro e distinto, que a miña mente xa, digamos, directamente, pois o dea por válido, o dea por verdadeiro. Por outra parte, veremos como hai outra regla, que é a regla de análise, que vai consistir en dividir cada dificultade que se nos presente en cantas partes sexa posible, en cantas requira a súa mellor solución. Neste caso, trátase, pois, descompoñer, como decimos. Se o primeiro non aceptar nada por válido, sin antes sometelo a evidencia, pois o segundo paso ten que ver con iso, con, en vez de presentarnos contra problemas complexos, vamos a empezar por as pequenas partes, vamos a descompoñer todo e ver que realmente podemos saber, hasta onde chega realmente o noso coñecemento desas pequenas verdades simples acerca das cousas. Unha vez que chegaremos a esas verdades, vai haber unha terceira regra, xa da segunda parte do método, que vai a ser a de síntese. Esta vai a ter que ver con, digamos, derivar todo o noso coñecemento, en compoñer todo o noso coñecemento de novo, ese coñecemento complexo, a partir de todas esas verdades acerca desas naturezas simples a que chegamos na regra anterior, na segunda regla. E por último, imos ter unha cuarta regra, que vai ser a de numeración, e que ten que ver con revisar as regras que fomos aplicando para ver se o proceso pois foi o adecuado. A continuación, se seguides o PowerPoint, na página 8 tedes un exemplo da súa aplicación nas matemáticas. Outra cousa importante en canto ao método é que este método nos amosa as dúas fontes do coñecemento das que vai a falar Descartes. Descartes, digamos que se falamos da fonte do coñecemento, pois falamos da razón, pero en canto a este procesemento, ao procedimento polo cal se efectúa o noso razoamento, pois Descartes vai a dividilo en dúas partes, por decirlo así. A fonte principal do coñecemento é a razón, pero a razón, digamos que ten como dous pasos. Un paso vinculado á intuición, ao coñecemento intuitivo, e por outro lado, un paso vinculado á deducción, ao coñecemento deductivo. Estes conceptos en Descartes, intuición e deducción, pois teñen unha definición propia, non son o mismo que a intuición
como poida ser para os empiristas ou como poida ser para a ciencia actual. Para Descartes, a intuición significa que algo se lle presenta a miña mente, a miña razón, clara e distintamente como verdade. E ten que ver con cando falamos, por exemplo, pois que eu intuín que tal cousa iba a suceder, digamos, en canto a ter, digamos, como unha sensación, a nosa mente, digamos, que xa o capta directamente. E por outro lado está a deducción. A deducción en Descartes ten un posto, digamos, vinculado a esa intuición e ten que ver con que unha vez que a través da intuición chegamos a esas primeiras verdades claras e distintas, esas verdades simples, pois coa deducción pois imos a derivar todos estes outros coñecementos a partir delas. Se vedes, digamos, o sistema de Descartes, pois eso, podelo pensar como unha pirámide invertida. Abaixo de todo van estar eses primeiros principios, os que vai chegar Descartes a partir da intuición, e a intuición vaise vincular a esas dúas primeiras reglas da evidencia e da análise, e por outro lado está, digamos, toda esa pirámide, todo ese coñecemento da realidade que lo vai a derivar a partir dese primeiro ou primeiros principios e que se van vincular sobre todo pois a esas reglas da síntese e enumeración e especialmente pois a de síntese. Podemos decir que a intuición se vincula especialmente á análise e a deducción especialmente á síntese. Unha vez visto isto, podemos xa adentrarnos na dúbida metódica cartesiana. Como sabedes, pois esta primeira regla de Descartes da evidencia, de non aceptar por válido nada que non sexa, digamos, realmente incuestionable ou indubidable, levará a Descartes a poñer en cuestión todo o que el daba por válido hasta o momento. Isto, digamos, que o vai levar ao extremo, pero vai ser unha dúbida que é metódica, que é un paso no seu proceso de coñecemento. El non se vai quedar na dúbida, non vai ser un escéptico que negue a posibilidade do coñecemento, senón que usa como un método e por eso, digamos, non, digamos que é algo momentáneo para disipar todos eses coñecementos que non son correctos antes de poder comezar a coñecer verdadeiramente, que é o que vai a facer Descartes, e por eso el acabará sendo un autor contrario ao escepticismo, incluso un autor dogmático, en canto a que vai a falar da posibilidade de alcanzar un coñecemento verdadeiro, eterno, universal e absoluto acerca de como é a realidade. Pero antes de chegar a esta fase, nesta primeira, digamos, aplicación da súa regra, pois aplica unha dúbida radical, metodolóxica, hiperbólica, que consiste nun primeiro paso en poñer en dúbida a testemunha dos nosos sentidos. Isto, digamos, que é algo habitual na filosofía, xa recordaredes a Platón, recordaredes aos sofistas, e como, digamos, se vai poñendo en cuestión este coñecemento que nos damos nosos sentidos, xa que algunhas veces se pode equivocar, polo tanto, porque non se vai a equivocar sempre. Unha vez feito isto, Descartes non se vai quedar aí, senón que vai a ir máis alá e vai poñer en dúbida a posibilidade de distinguir o soño da vigilia, estar ou non estar desperto, e con ir á propia realidade. Non podemos saber se realmente as experiencias que estamos tendo ocorren realmente. Máis alá dos nosos sentidos, máis alá desta capacidade de distinguir o sono da vigilia. Por eso, esta hipótese de Descartes recordaredes que se vincula a películas como Matrix ou a moitas, digamos, series actuais que teñen que ver con este fenómeno de realmente é a realidade tal como a pensamos ou non é. E digamos que xa é ir máis alá do primeiro nivel de aplicalo simplemente aos sentidos. Despois temos un terceiro nivel que é o da existencia dun xenio maligno, e que ten que ver ca dúbida dos propios razoamentos, ca dúbida acerca das propias matemáticas ou da lógica. A cuestión é que, aínda que eu estea soñando, podo pensar que principios como da triangularidade ou como as verdades matemáticas pois se van manter,
e que incluso pois soñando deberían de ser iguais, e que polo tanto esas verdades deberían ser válidas. Pero dinos Descartes que o mellor Deus ou un xenio maligno quixo enganarnos e nos fai pensar que realmente son así, pero realmente non o son. Isto pois xa é unha dúbida aínda máis radical, esta hipótese dun Deus ou xenio maligno que digamos faga que nin sequera ese coñecemento simple e formal pois sexa verdadeiro. Con esta posibilidade pois Descartes pois xa leva esta aplicación ao seu máximo ao poñer en dúbida todo tipo de coñecemento, sentidos, corpo, verdades matemáticas, xa non hai coñecemento posible. Pero a cuestión é que se poñemos en cuestión todo este tipo de coñecemento, para Descartes sigue habendo algo do que non podemos dubidar. E este algo do que non podemos dubidar, esa primeira certeza, é o feito de que eu dubido, de que eu son unha cousa que dubida, unha cousa que pensa. Isto é o que Descartes vai enunciar como cogito ergo sum, como o existo posto que penso, como penso logo existo, e que ten que ver, pois eso, penso logo existo, que ten que ver pois cunha intuición única e directa que teño na miña mente, algo que digamos do que non podo dubidar. Está claro pois que son unha cousa que pensa, son as res cogitans. Hai que sinalar que un argumento similar a este xa fora empregado por San Agostiño, San Anselmo e Santo Tomé. Neste sentido, pois, o feito de vincular a existencia co pensamento pois non é algo tan novo, pero digamos que Descartes vai a reformularlo dunha forma particular e vai a situar como fundamento de todo o coñecemento e tamén de toda a realidade. Neste sentido, pois vemos como ese cogito ergo sum, esa primeira verdade, esa primeira evidencia, esa primeira cuestión que percibimos clara e distintamente é sobre a que non podemos dubidar. Sobre isto, pois podemos afondar a partir disto en que Descartes vai a derivar a proba da existencia de Deus e a proba da existencia do mundo a partir da miña propia existencia, e vai no facer a partir tamén da súa concepción acerca das ideas. Algo importante é que tanto na filosofía moderna todos van a concebir que o noso coñecemento basicamente se funda en ideas, e as ideas son contidos mentais que temos nós acerca de como é a realidade, de como pensamos que é a realidade. E os empiristas pensan que estas ideas pois xorden, digamos, derivadas das nosas sensacións, do que vemos, do que percibimos, pero, por outra banda, os racionalistas, como Descartes, van a defender que nós temos ideas innatas, ideas que están na nosa mente e que non dependen da experiencia. E a cuestión é que este cogito ergo sum, este penso logo existo, para Descartes é unha verdade innata que está na nosa mente. É unha verdade que, digamos, non pasa por experiencia, sino que se deriva do noso propio pensamento, de ser unha cousa pensante. Veremos como esta argucia, este falar pois das ideas innatas para derivar, digamos, o que Descartes pensa que existe, vai ser algo que vai a empregar máis veces. Falará da idea de Deus, falará da idea de perfección, da idea de mundo. E digamos que, nese sentido, a cuestión é que Descartes está poñendo o centro no suxeito como cousa pensante, e no que el ten as ideas, e estas ideas, se as ten, xa teñen que ser esa realidade. Esta é a forma de funcionar do racionalismo e que se opón, pois, ao do empirismo. En canto ás ideas, pois eso, as importantes son as ideas innatas, pero Descartes tamén vai falar das ideas adventicias, como aquelas que prodecen da nosa experiencia externa, e despois as facticias, que son as que teñen que ver pois con como a nosa mente a reconstrúe. Unha idea adventicia é a idea de ser humano, e unha idea facticia e a idea pois de Pegaso ou
outra serie de criaturas mitolóxicas a partir de sumar diferentes seres, como pode ser neste caso cabalo cun asaz. Pero bueno, o principal é o tema das ideas innatas. Entender que para Descartes o substancial, o que existe, a realidade, pois é algo que nós xa temos na nosa mente. Xa temos a idea de eu, como despois teremos a idea de Deus ou teremos a idea do mundo. Neste sentido, pasando á cuestión da demostración da existencia de Deus, a cuestión é que Descartes vai a decir que, vai a usar diferentes argumentos, o argumento ontolóxico, a idea dun ser perfecto que se acha na nosa mente, e o feito de que no meu eu non atopo as perfeccións que se encontran na idea dun ser perfecto, polo tanto ten que haber ese ser perfecto co que eu me comparo, e digamos que a cuestión é que de diferentes formas Descartes vai a deducir a partir desa perfección, a ese feito de que eu teño na miña mente unha idea dun ser perfecto, pois que para ser verdadeiramente perfecto ten que existir, senón sería imperfecto. Por lo tanto, para ser verdade esa idea que eu teño, en definitiva ten que existir Deus. E así, basicamente, a partir da propia concepción da perfección que eu teño na miña mente, pois deriva Descartes a existencia de Deus. En canto a como fai, pois tedes na diapositiva 20 pois 3 desenvolvementos distintos que realiza, bastante similares, en diferentes obras, sobre o proceso polo que el, digamos, deriva a existencia de Deus. Unha deles é o clásico argumento ontolóxico, xa usados por outros como San Anselmo ou como Santo Tomé, que basicamente seguiría a seguinte liña. Paso 1, se convimos en que Deus é o máis perfecto que pode pensarse. 2, o que existe no pensamento debe existir na realidade, pois de non ser así, cabería pensar outro maior no pensamento e entraríamos en contradición. Así repítese que Deus ten que existir porque, digamos, é o que imaginamos como máis perfecto. E, digamos que, se non existise, non sería realmente perfecto. E por eso, digamos que, por a nosa propia definición de que é Deus, pois derívase que Deus existe. Este é un argumento que algúns filósofos como Kant van a criticar. Vai a decir que isto de porque nos pensemos que ten o atributo de existir non ten por que existir. Podemos pensar como existinte determinadas criaturas e non existir. Pero digamos que para Descartes sí que se derivaba unha cousa da outra. Do feito de poder pensalo como máis perfecto, pois xa se derivaba o feito de existir como tal. A cuestión é unha que a vez demostrado a existencia do eu, de min mesmo en tanto que res cogitans, e de Deus, en tanto que res infinita, ou res divina, pois Descartes vai a derivar unha nova demostración. Como vos contaba, pois todos estes coñecementos novos derivanse ao final da propia demostración do eu, da res cogitans, do penso logo existo. E a cuestión é que unha vez derivado deste feito, a partir das ideas que teño na miña mente, a existencia de Deus, pois a partir da existencia de Deus vai a derivar ou demostrar a existencia do mundo. Basicamente, vai a decir que Deus, se existe, ten que ter tamén o atributo, por decir así, de ser bondadoso, e non pode, digamos, querer enganarme. Esta é a doutrina da veracidade divina, de que, digamos, Deus non me pode querer enganar pola súa propia perfección. Este, digamos, ser malvado non entraría nesa definición. Polo tanto, Deus, digamos que non me engano, non teño do genio maligno, e polo tanto, pois, o que eu penso que a realidade é de feito a realidade. Neste sentido, en base a Deus, pois, Descartes dá por demostrada a existencia do mundo. Basicamente que todas esas dúbidas que el tiña das por disipadas polo simple feito de apelar a Deus. Como vedes, acostúmase diferenciar a modernidade e a Descartes
da filosofía medieval, de Santo Tomé, de Santo Agostinho, de San Anselmo, pero a diferencia real en determinados aspectos do seu pensamento non é tan grande. Non é tan grande ese salto, como vemos. Nese sentido, pois, Deus ocupa un papel tamén importante na concepción de Descartes. Vemos que, digamos, incluso, pois, o nexo entre o eu e o mundo. Digamos que a demostración do eu leva a nosa demostración de Deus, que nos leva a asegurar que era certo que pensábamos sobre a demostración do eu, e nos leva tamén unha nova demostración que é a do mundo. Hasta aquí vimos que Deus falaba de tres realidades, de tres cousas ou causas que serían, digamos, o eu, Deus e o mundo. Pois estas tres cousas que existen, Descartes vaille denominar sustancias, e van a ser as tres sustancias. A cuestión é que Descartes vai a definir a sustancia como aquilo que existe de tal forma que non necesita de ninguna outra cousa para existir, e vai a dicir que podemos falar de tres sustancias: do eu, da res cogitans, do eu como cousa pensante, por un lado. Despois está o mundo como res extensa, digamos unha cousa extensa co atributo da extensión, o mundo como todo material que hai, todo que está feito, digamos, de algo material, toda a realidade material. E por último estaría Deus como res infinita, porque, digamos, ten infinitos atributos, infinitas características, e por eso se denomina así. E a cuestión é que aquí se resume a súa teoría da sustancia, no feito de que existen estas tres sustancias que son o eu, ou a alma, tamén chamado por res cogitans, o mundo, ou a realidade, chamada res extensa, e Deus, chamado por res infinita. Aquí hai que sinalar que despois de Descartes vai haber diferentes autores racionalistas que van, digamos, a reflexionar sobre o pensamento de Descartes, en algúns casos defendelo, en algúns casos criticalo. Aquí, sobre a teoría da sustancia, hai que sinalar que Spinoza, un célebre filósofo holandés, posterior a Descartes, filósofo moderno, pois vai a sinalar no século XVII que a teoría de Descartes sobre a sustancia é incoherente, en canto a que si define a sustancia como aquela cousa que existe de forma autónoma, sin necesitar de ninguén máis, realmente o único que cumple verdadeiramente este criterio é Deus. Deus é a única cousa que é realmente autónoma e que só depende de sí mesmo. O eu ou o mundo, tal como os concibe Descartes, realmente, como vemos a través da propia demostracións que fai, pois derívanse de Deus. Digamos que Deus é o selo que garantiza a nosa existencia, o noso creador e demais. En ese sentido, tanto o eu como o mundo pois non serían sustancias para Spinoza. Que serían? Pois Spinoza vai a, digamos, reversionar a teoría de Descartes e vai a sinalar que só hai unha sustancia que é Deus, e vai a, digamos, a identificar a natureza. Ten a célebre frase de Deus sive natura, Deus ou a natureza, e que ten que ver con eso, con que Deus ou a natureza é toda a sustancia. E a cuestión é que todos os individuos ou o propio mundo son como atributos desa sustancia. Formamos parte desa única sustancia que é Deus. Esta é unha concepción imanentista de Deus, na que Deus, digamos que é todo o mundo que coñecemos é Deus. Todo está vinculado a Deus e, digamos, todo é como unha única sustancia. En contraposición ás concepcións trascendentalistas, nas cales Deus está como algo separado do mundo que el crea e demais. Pero a concepción de Spinoza é imanentista. Pero bueno, non nos interesa moito afondar aí, simplemente que coñezades esa crítica, e tamén que Leibniz pois vai a falar de que existen infinitas sustancias. E bueno, como vedes, pois, no tema da sustancia, pois vai haber este tipo de críticas. Os empiristas van a dicir que a teoría da sustancia non ten ninguna base real,
que o que eu penso que me dá unidade como suxeito é algo psicolóxico, é a costume, pero que realmente non hai unha base sustancial de fondo, e digamos que vai a recibir outra serie de críticas. Despois, en Descartes hai outro problema interesante que é o problema da mente-corpo. A cuestión é que o distinguir por un lado o espiritual, o do pensamento, a res cogitans, e por outro lado o material, o extenso, a res extensa, o mundo, pois Descartes distinguiu en dúas sustancias o que pode ser a nosa mente, res cogitans, do que pode ser o noso corpo, que é parte da res extensa. E aparece así un novo problema, que é como se vincula o noso corpo coa nosa mente. Pois Descartes vai a dar unha solución que tampouco vai a convencer a moitos, que é a falar de que a glándula pineal, que é unha, digamos, un punto do cerebro no que se conecta, digamos, toda a parte material, toda a parte da res extensa coa mente, coa res cogitans. Diríamos que son dúas sustancias diferentes, pero conectadas a través dun punto que é a glándula pineal. Esa, digamos, que é a teoría pseudocientífica, ten que ver cos experimentos que o propio Descartes fixo naquela época con animais e demais, pero de como ele entendía que se relacionaba, digamos, esa mente co corpo. Posteriormente, outros autores van a criticar esta postura e van a propor outras solucións ao problema do dualismo antropolóxico cartesiano, ou do dualismo cartesiano. Por un lado está Malebranche, que, digamos, defende a postura do ocasionalismo, que consiste en falar de que Deus intervén en cada momento para que o corpo faga o que a mente pensa, nese sentido, en cada ocasión, en cada nova ocasión que eu estou facendo algo, pois realmente é Deus o que fai que eu faga eso. Como vedes, é unha concepción moi demandante de Deus. Deus que ten que estar todo o momento intervindo en todas partes para que todos os individuos pois actúen. Despois está a solución de Leibniz, que é a da armonía preestablecida, que é decir que Deus, ao crearnos, xa digamos que coordinou a alma e o corpo como se foran dous reloxos. E digamos que ambos van actuando coordinadamente. Non se tocan, non interveñen un no outro, pero están perfectamente coordinados. É unha teoría que é menos demandante de Deus. Digamos que Deus fixo eso cando nacemos, por decirlo así, e xa quedamos así. E por último, esta solución de Spinoza, que é basicamente eliminar o problema ao defender que só hai unha sustancia. Así xa eu, o meu corpo e Deus estamos, digamos, unidos en canto que somos unha única sustancia. Así xa non hai ese problema. E con isto acabamos a unidade de Descartes. Agora podedes ver como nas diapositivas que vos quedan se atopan os 4 textos a comentar. E vámonos a ver rapidamente. E a cuestión que o primeiro texto é un texto sobre as regras para a dirección do espírito, un texto que, digamos, forma parte da obra Regras para a dirección do espírito, que é unha obra inacabada de 1628 na que expón o esencial do seu método, e que basicamente, pois, o tema do texto é a necesidade dun método para alcanzar a verdade, e a hora de abordalo habería que sinalar a crítica que fai a escolástica, e tamén, pois, ver de onde xurde esa necesidade dun novo método, e, por outro lado, afondar un pouco en como sería ese método de Descartes e cales son esas 4 regras nas que se basea: evidencia, análise, síntese e enumeración. E vinculado ao mismo podemos abordar a teoría da verdade como evidencia. Despois teríamos outro texto do discurso do método, que serían as 4 regras do método. Neste caso, pois, atopámonos ante outra obra do 1637. Neste caso o tema son as 4 regras do método, e basicamente pois habería que volver a sinalar brevemente a crítica escolástica, esa necesidade dun novo método, e afondar, aínda máis especialmente que no método anterior, pois no caso das 4 regras, e afondar ben nelas, explicalas
o mellor posible, e tamén, pois, vinculando ao mismo, pois podemos falar da dúbida cartesiana, de como busca chegar a esa primeira verdade indubitable, que é o que vai chamar evidencia, de como esta pois se vai vincular a claridade e distinción, de como, digamos, o método da geometría é o que el vai a tomar por referencia e demais. Despois temos outro texto, que é das meditacións metafísicas, meditación segunda, da natureza do espírito humano e de que é máis doado de coñecer que o corpo, e que basicamente é o texto no que sale o cerebre penso logo existo. Digamos que esta obra do 41, as meditacións metafísicas, pois habría que ver, pois eso, especialmente, pois outra vez brevemente, contextualizar como o pensamento de Descartes e meternos no seu método e con el na dúbida metódica e como, digamos, el vai descartando o coñecemento sensible, o coñecemento que temos, digamos, do corpo a través dos sentidos e como chega a esa primeira verdade que será o ego cogito, o eu son ou eu existo. E despois falar de como a partir desa primeira verdade vai a derivar todo o seu coñecemento, toda esa demostración da existencia de Deus, a demostración do mundo e demais. E tamén, pois, é interesante meter, pois, esa contraposición corpo-espírito, todo ese tema do dualismo antropolóxico que fomos vendo e demais. E o tema, pois, desa distinción entre a res cogitans e a res extensa. E tamén queda esa posibilidade de comparar a súa crítica do coñecemento que nos ofrecemos sentidos con outros autores como o propio Platón, ou dos que defenden ese coñecemento sensible como único posible como os empiristas. Sabedes que, pois, nun comentario sempre vou facer tema, contexto, meternos no propio comentario, vinculando, pois, que toda a teoría que sabemos en relación co que está falando ben conectado con eso, e despois abordar comparacións, pois o racionalismo sempre se pode contrapoñer ao empirismo e despois hai outras relacións que se poden facer. E por último, no último texto, pois temos o tema da demostración da existencia de Deus, que é tamén da obra Discurso do Método, que sería neste caso a cuarta parte. E habería pois que afondar pois no tema desa demostración da existencia de Deus, pero dentro de todo ese pensamento de Descartes, de como el pois comeza criticando a escolástica, deriva buscando un novo método, gerando un novo sistema, aínda que ao final, dentro deste propio sistema, pois ten esta referencia á escola, que a escola pois son os escolásticos, e recolle de novo pois o seu argumento, o argumento da demostración da existencia de Deus de eles, dentro de toda esta teoría. E por último, pois, sinalar, pois eso, a importancia que ten toda esta proba da existencia de Deus dentro do pensamento de Descartes, como ese punto central, e que ademais pois é un punto especialmente atacado por os empiristas, para os cales digamos que ao final o pensamento de Descartes é tan dogmático, tan, digamos, basado en dogmas, incluso religiosos, como era o pensamento medieval.